medios por asistir a la chamada. Muchísimas gracias a la gente que tenemos detrás, que son las verdaderas protagonistas de esta historia. Queríamos rematar o peche, seguir un poco o paso dos últimos acontecimientos, explicando qué fue lo que pasó con el tema judicial. Voy a explicar muy rápidamente lo que fue lo que sucedió. Luego se pasa a Diego a hablar y a responder a las preguntas que pueda tener. Como sabéis, teníamos hoy señalado suizo contra Diego a las 10:30 de la mañana, en el juzgado de penal número 2. Quito el micro, sí. Un poquillo más lejos, por mi sala y en arriba. No, quites lo que explicar. Por menos que me llore la parte del poco. Comenzamos con peche a domingo. Na rolda de prensa unha da tarde, con sinal de solidaridade, de denuncia co que estaba a pasar con Diego, e sorprendémonos o luns pola mañá, mentre estábamos no peche, cunha chamada da acusación particular do abogado do axente que denuncia a Diego, dicindo que estaba a plantear a posibilidade de retirar a acusación particular neste caso, non? Comeza unha serie de chamadas e de conversacións coa xente entre os abogados de eu neste caso, como abogado de Diego e abogado da xente. Nun principio se piden algunhas condicións, ao final temos unha conversa con eles, coa xente e coa acusación particular, co letrado, e finalmente ás 2 da tarde asinamos no xulgado a renuncia formal e a solicitud de arquivo e sobreseguimento do procedimento porque renuncia a seguir coa acusación. Como non había acusación pública, o Ministerio Fiscal nunca acusou a Diego, pois eso significa que automáticamente o procedimento queda pechado definitivamente e o xuizo queda sen vigor, non? Se anula o acto do xuizo. Entón, onde pola tarde viñamos aquí, o comunicamos a todas as persoas que estiveran pechadas, a todas as persoas do barrio e da cidade e de outros territorios do Estado que viñeron a solidarizarse con Diego coa causa. E hoxe estamos aquí, non, para explicar que foi o que pasou, que para nós isto é unha victoria, que para nós isto é unha forza que fixemos entre todas e que fixo que o axente, neste caso, é o que representaba esta acusación particular despois de 2 anos de calvario, non, e de sufrimento trala da loita na rotonda, parécenos eso, sobre todo a mensaxe que queremos transmitir é que isto é unha victoria común de todas, de Diego por resistir, da xente da Asamblea por seguir loitando, da xente do barrio por apoiarnos, da xente da cidade e do resto do Estado por mostrar a súa solidaridade e por facer posible o grito de que entre todas podemos, de que entre todas somos máis fortes que os poderosos neste caso, que se fixeron visibles a través dunha xente que denuncia basado nunha mentira. Tras esta rolda de prensa, parecenos moi importante pechar todos estes 2 anos, máis de 2 anos de loita, cun acto simbólico na rotonda, porque por riba de todo parecenos importante retomar o símbolo do barco. Todo isto comezou na rotonda e vai terminar na rotonda, entre todas. Entón, facemos un chamamento para que todas as que estamos aquí subamos, en canto terminamos a rolda de prensa, a rotonda, nos metamos na rotonda e tiremos os barcos de papel que onte fixemos nun obradoiro, cos rapaces e a xente que estaba aquí, tirar os barcos de papel en símbolo da unidade que temos, a unidade que demostrou ser máis poderosa que os poderes. Ele era un poema dun compa que era facendo poemas desde que comenzamos e que agradecemos desde aquí, visibilizar a loita e visibilizar sobre todo a victoria que supuso a retirada da acusación no mesmo sitio onde comezou a loita. Agora pasa Diego a falar, brevemente eu creo, non? Se tens alguna pregunta, alguna cuestión que plantexar, eu creo que mellor Diego que o conteste él. Volver a dicir o que dixemos estes días, non? Que o lema que nos levou de xira esta semana, estes 10 días anteriores a esta data, de que nos querían en soidade, e nos atoparon en común, eu creo que, como dicía Esther, e como
como temos agora outra mostra detrás, non? De nós, serviu para eso, para que cantidade de xente, cantidade de agarimos, cantidade de coidados e cantidade de razón serviran para, neste caso, que un axente de policía, que él sí que estaba só, o empregaron dentro do goberno municipal, o goberno de Abel Caballero empregaron para acalar unha protesta e para intentar acalala, o empregaron e cando xa non lles facía falta o desbotaron, eso, ante a súa soidade e a nosa resposta colectiva, pois onte nos atopamos cunha inesperada nova, pero que temos certo que detrás desa retirada estivo eso, toda a cantidade de xente de tantos lugares que amosou solidaridade, apoio e sobre todo moitos agarimos e que fixo entrar en razón a unha xente. Pois é un día de celebración, logo será un día de días de descanso e tamén de reflexionar sobre todo o que pasou nestes días. Eso, aquí estamos sentados Ter e Maiseu, detrás hai moita xente, nos gustaría a vos, aos medios, que cando saíra desde aquí forades a falar con Abel Caballero, con responsables do goberno municipal, que para nos encarnan, o que noutros lugares encarnan outros nomes, non? Eso, a cara do poder e a cara da violencia, do sufrimento que provoca non só un proceso judicial como este, senón na cotidianidade de barrios como Colla, pero tamén de outros lugares que sofren a violencia, ás veces non dun proceso judicial, pero a violencia de ter que vivir con escasos 400 euros da risga, de ter que agardar meses por unha faragulla que aquí chaman cheque social, por ver a violencia de que pasar polos departamentos de benestar social e dicir que a súa situación é responsabilidade de la misma, que non ten nada que ver con modelo de organizar a sociedade. Entón, eso, nos gustaría que o axente foi quen de dar un paso atrás e nos gustaría que Abel Caballero e tanta xente do goberno municipal e de tantos lugares de poder que entraran en razón e que pensaran sobre respostas como esta, que sentido teñen e que agochan detrás, non? Que en definitiva agochan unha loita pola xustiza, pola necesidade, porque máis alá de discursos, aquí estamos a padecer situacións moi duras, moita xente da que está aquí detrás, que apadecen moitas persoas que viven moitas delas en moita soidade e que eso ten un responsables, non? Ten responsables tan directos como que a Xunta estes días anunciaba a praza que dos escasos euros que pon para garantir o dereito á luz de moitas familias, pois a maioría deses cartos non chegaron ás familias que padecen eses cortes de luz e chegaron para pagar cousas tan estúpidas como a luz da cidade da Xustiza, non? Entón, eso, que estes días agardamos que nos sirvan para reflexionar sobre que tipo de respostas temos que argallar a xente, as persoas, cales son as necesidades que temos que cubrir, e pensar se estes modelos de cidade, que en Vigo defende moi claramente o goberno de Abel Caballero, nos sirven para garantizar os mínimos de vida, non? Nos temos clarísimamente que esas razóns de esa mala vida que nos ofrecen nos levou a opoñernos á instalación dun barco, polo que supoñía, non? Pola cantidade de cartos que supoñía esa obra. E, por desgraza, as situacións, lonxe de mellorar, siguen igual, non? Seguen os meses para pedir cita coas traballadoras social, seguen os meses de recortes e seguen a cantidade de problemas que padecen moitas persoas con nomes e apelidos. Entón, eso, me gustaría que pensemos máis alá de que o celebremos, que vayamos ao barco, que celebremos ali esta victoria, que eu creo que chamala así, que logo descansemos, tamén é verdade, e que nos demos os achuchóns que dicía onte Baeza para seguir eso, argallando loitas e resistencias en tantos lugares, non? Entón, nada, volver a agradecer en nome de tanta xente todo o apoio destes días e tantos agarimos e tantos cuidados, que creo que está clarísimo que foron esa cantidad de apoio que fixo revertir unha situación que durou demasiado tempo, non? Pero bueno, que ainda que sexan os minutos de desconto, nada, nos evita pasar por los xulgados e estar aquí, que moito mellor xogar na casa que fora, non? Graciñas.
Bueno, se tedes algunha pregunta aos medios este momento, se non, eso, convocatoria xa, recollemos e subimos a rotonda con calmiña e con bo ánimo, vale? Graciñas a todas e... Non, ao final non, o planteamento foi ese, pero se falou con él, e él voluntariamente decidiu retirar a acusación e pedir perdón por o sufrimento causado. Por qué foi o final cando decidiu este policía retirar a acusación particular? Por que mudou, trocou a súa opinión? En la que fose unos minutos, que explicación deu? A explicación. Pregúntale a ver. A explicación que deu foi que... A ver, sí que é verdade que é unha conversación así como un petit comité así en privado, pero a explicación que dá é que está abraiado, que quere vivir tranquilo, que está un poquinho farto da situación que se creou, que recoñece que unha decisión que tivo que tomar antes, que unha decisión tardía, pídelle perdón expresamente a Diego polo sufrimento que lle causou durante todos estes meses e anos. E a explicación un pouco foi esa, foi como a resposta do último momento, o movemento que se fixo aquí no barrio, o movemento que se fixo nas redes, e o momento que se fixo o de solidaridade específica e clara e pública, non? Eso foi un pouco o resume da explicación que deu. O lugar que se merece a familia de Diego que quere falar e imos estar caladiñas e darlle un momento á sobrinha, vale? E logo seguimos. Bueno, este é un texto de parte da familia dos pais de Diego. Día así. Se hizo la luz y mis ojos y los ojos de su madre brillaron y lo hicieron de alegría. Alboreó la paz en este mundo sordo y ciego, y sobre la frente de Diego brilló el resplandor de la verdad.
brotó en mí el agradecimiento ante vuestro noble sentimiento de lucha y solidaridad. Gracias. Gracias a todos los que, defendiendo la razón, habéis luchado a su lado, alma con alma y razón con corazón. Gracias a todos. Siempre. A los que estáis aquí y a los ausentes. Gracias. Gracias a todos. Gracias. De verdad. ¡Diego somos todas! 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 La península de todos los apoyos del mundo, los que están abajo, perdón, abajo. Pedironme que falase y non vou facer como os malos gobernantes, que non paran de falar, non vou a falar 40 minutos. Estamos aquí, como a sempre, cargados de razón, unha vez máis cargados de barquiños de papel, e non queremos volver a entrar aquí cargados de papel, de barquiños. Antes isto era unha rotonda escola, a rotonda escola das loitas sociais, dos perseguidos, dos golpeados, dos presos políticos e dos presos sociais. E fixera un poema para eses dous indeseables. Fixera o poema cos seus nomes, pero vou a romper aquí porque non o quero ler cos seus nomes. Porque eles son anónimos, no fondo, son simplemente esbirros dos golpeadores de arriba. Unha rotonda rotondiana victoria. O policía mentireiro JMR número 294509 retirou a acusación. O represor estaba só coa súa mentira, estaba solo el coa mentira e o seu cómplice. E os apoios de Diego, os apoios a Diego non pararon de medrar nos últimos meses, nos últimos dous anos. El, o esbirro do poder dos de arriba, de Caballero, Regades, Carmela e todos os demais, el parece ser que non aguantou a presión. Non sabemos se non aguantou ou non o chamaron. A nosa asamblea onte foi unha manifestación de apertas, pequenas e grandes alegrías por esta rotondiana victoria. En o medio de tantos golpes, de pequenas e grandes derrotas, nos non esquecemos as excluídas, non esquecemos as presas sociais e os presos políticos inocentes todas. Entre apertas e bicos, onte, saíron novas consignas. Abel, Carmela, perdestes a Pelesa. Diego, María, venceu a rebeldía. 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 Claro, fíjate, habla mucho. Más famoso.